Galiza conta cunha riqueza de recursos naturais e energéticos innegáveis. Atesouramos un territorio con múltiples posibilidades productivas. Somos unha nación con grandes potencialidades para asegurármonos un futuro de benestar para todas e todos os galegos e rematar así coa emigración estrutural. Porén, milleiros e milleiras de galegas, nomeadamente desde mediados do século XIX, víronse condenadas a ter que marchar lonxe da terra para buscar traballo e unha mellora das súas condicións de vida. Todo un drama persoal, mas tamén nacional e social. A emigración provoca desarraigo familiar, desarraigamento e despoboamento. Conduce a subdesenvolvemento económico, a falta de estima colectiva e a perda de horizonte do futuro como país. A emigración galega, lamentabelmente, non é pasado. É unha triste realidade que nos continúa golpeando e ameazando como povo. Nos últimos 10 anos, 2008-2017, emigraron de Galiza 216.413 persoas con idades comprendidas entre os 16 e 54 anos, idades entre as que se concentran a maior parte das persoas demandantes de emprego e a principal e máis cualificada forza de traballo. Nese período, 79.529 persoas con idades comprendidas entre os 16 e os 29 anos abandonaron o noso país, mozas e mozos que ante a falta de perspectivas de realización persoal e laboral tiveron que coller a maleta para se gañar a vida fora. Unha desfeita para Galiza, que se esforzou en formar cos seus impostos a unha xeración para que, porén, o seu coñecemento e o seu traballo contribuya ao progreso e desenvolvemento doutros territorios, en vez de revertir no propio país, onde a gran parte do territorio non recupera a poboación desde hai máis de medio século. O impacto da migración constátase no novo devalo demográfico e no avellantamento da poboación. A poboación activa de Galiza, persoas entre 16 e 65 anos que están traballando ou buscan emprego, non chega hoxe nen sequera a sumar a metade da nosa poboación. A poboación de Galiza no ano 1900 representaba o 16,6% do total do Estado español e duplicaba a media estatal. En 1950 situábase no 9,3%, en 2018 era só do 5,7%, é dicir, o peso relativo da poboación de Galiza no Estado español reduciuse á metade. A nosa densidade de poboación situouse por primeira vez por debaixo da media. Se non lle poñemos remedio a esta sangría poboacional, a viabilidade futura de Galicia estará en perigo. Mas como se explica que sendo Galicia un país con grandes recursos naturais e energéticos, múltiples potencialidades e capacidade productiva de traballo continuo emigrando. A explicación hai que buscala na nosa subordinación política e na condición periférica e dependente da nosa economía. A nosa relación colonial co Estado español condenounos a ser fornecedores de recursos naturais e ser man de obra barata, adrenáronos a forro para o exterior e a apropiación exóxena dos nosos excedentes para beneficio dos resortes e capital do propio Estado. A falta de poder político, de soberanía para decidir, someteu a Galiza aos intereses de oligarquía española, das grandes potencias económicas da Unión Europea e do seu capital financiero. Isto é o que explica a destrución da parte importante da nosa base productiva, o expolio dos nosos recursos, o desmantelamento industrial e do sector agrario e gandeiro. Por isto contribuiu ao desemprego, aos baixos salarios, á precariedade laboral, á ausencia de políticas sociais ambiciosas, ao devalo demográfico e ao aumento da emigración. Exiximos á Xunta de Galiza asuma a emigración galega como un drama social e nacional,
conciba este problema como unha emerxencia nacional e outorgue prioridade ás políticas que ataquen as súas causas. Impulse políticas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e creen as condicións para favorecer o retorno das nosas persoas emigradas. Construir no seo do Parlamento Galego unha ponencia sobre a emigración galega, co xeito de que no prazo máximo de 5 meses estuda e propoña as medidas políticas necesarias para rematar con este drama que ao longo da historia e actualmente golpea o povo galego. Deben ser eixos destas políticas a defensa da base produtiva do país e dunha economía autocentrada que contemple un plano de desenvolvemento industrial e mobilice as enormes recursos que posuímos para xerar emprego de calidade e riqueza en Galiza, a creación de emprego digno de calidade, o desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e favorezan a conciliación da vida laboral e familiar, a atención á dependencia e o fortalecemento de servizos públicos. Aposte en marcha de políticas que promovan e lle den forza aos sectores estratégicos e ao tecido industrial de Galicia, nomeadamente o agrogandeiro, forestal, pesqueiro, conserveiro, naval, textil, enerxético e máis de máis si e TIC. Non, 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 a emigración! No, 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 a emigración. No, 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 a emigración.